Valuria, o fogar das renegadas. Acabas de entrar en Valuria, o teu espazo irreverente para cuestionar a realidade desde o humor e a rebeldía. Se tes unha mente crítica que pon en dúbida o establecido, este é o teu espazo. Eu son Laura Veiga. Eu son Sergio Casal. E aquí comeza Valuria, o fogar das renegadas. Un espazo de Obradoiro Digital Galego e Twitch en galego. Ola, boa noite. Lamentablemente hoxe non vamos ter Valuria. Hoxe hackeei o sinal porque hai verdades que tentaron ocultar, verdades que foron ditas e que nos queren silenciar. Entón temos que facer algo antes de que sexa tarde demais. No último episodio de Valuria, se o vistes, foron vertidas moitas verdades que incomodaron o poder na sombra, os que nos gobernan, sen que a xente dormida o saiba, só a xente experta é capaz de ver o que está acontecendo. Tentaron silenciarnos. Hai un esquema que chega ata arriba de todo da pirámide, ata os que máis mandan. Chegou ata a Liga. La Liga, esa empresa privada que controla desde a sombra o Estado español, estivo tomando medidas, estivo bloqueando webs na tentativa de conseguir bloquear este directo de hoxe, pero non o conseguiu. Non descarto que Valuria desapareza despois de hoxe, porque hoxe o directo vai ser máis incómodo aínda. Vamos duplicar esforzos, vamos dicir moitas verdades que van facer que callan gobernos, probablemente. Raro sería que Rueda e Perro non presentasen a dimisión nos próximos días. Raro me parecería que non caíse a institución da Igrexa Católica. Raro me parecería. Entón iso, estades prevenidas. Por favor, quero dar paso ao meu secuestrado de hoxe. Como podedes ver, isto foi en contra da súa vontade, por o seu propio ben. Está amordazado para que non se faga dano a si mesmo. Porque o gorro de papel albal do outro día non funcionou. Está agora mesmo sendo controlado polos microchips que lle meteu o Sergas. Isto, a Consellería de Sanidade está metendo chips na xente para controlar. Bebe auguiña, hai que beber auga. El pensa que iso é auga. Iso non é auga. Iso é colacao. Colacao con... Non, por favor. Con outra sustancia para que durmiera muchas horas, nunca durmió máis. Hola, xa estás... Por fin despertei. Por fin despertache. Ben. Sí. Agora temos este novo gorro reforzado que lle puxemos a Ser para que Perro e Rueda non podan controlar, porque Perro e Rueda están en concubinato concupiscente para controlarvos. Despertade. Hola, Ser. Hola. Eu non estou mostrando a miña cara porque non quero que me recoñezan. No. Porque... Non sei quen és. Podería tomar represalias contra min. De feito, eu creo que hasta tes a voz modulada, verdade? Sí, teño a voz en onda modulada, en FM, concretamente. Ui. Estáse colando alguén. Ui. Dios mío. Oh, Dios mío. Perdón, ¿puedes saber qué es esto? Tens que salvarme. Sácame o gorro, por favor. Isto non entraba dentro dos meus planos. Que fai esta muller aquí? Non sei. No. ¿Qué
Que está ocorrendo? Es que temos un hacker. Que dices? Que dices? Non é un hacker, é un invitado. Non hai ningún problema. É un hacker. Non, é un invitado. Non pasa nada. Eu teño aquí un plano sen fisuras para ter o control desta emisión e esta señorita que ven aquí co pelo verde, que ven sendo? Non entraba nos meus planos. O mellor non te escapou algo. Mira, eu teño moito calor. Vou quitar esta cousa toda. Impostor. Quería secuestrar Valuria. Mira quen era. Mira quen era. Quería secuestrar Valuria. Podo deixar o gorro. Podo deixar o gorro como... falar de todas as conspiracións que quería. Iso. E agora tampouco me deixes falar. Vou deixar o gorro así, que parezo o hacker de Movistar. Vos lembradvos do hacker de Telefónica? Era un tipo que... Hai un tipo na internet que era como hacker, pero un hacker bo. E entón contrataron en Telefónica para dar consellos de seguridade na internet. E agora é un ultra machista como todos. É amigo de Pablo Motos e esta xente. Guau. De Pablo Motos, de Arturo, o escritor, Arturo Pérez Reverte, e desta xente. El doctor España. Entón, ao final... O capitán España. Mi madriña querida. Pues, Bueno. Vou quitar isto. Dito isto e presentados todos os contendientes, hai algo que a xente ten que saber, vale? Bueno, non o vais a ver hasta o final do programa, en realidad. Novo cliffhanger, vale? Temos un anuncio importante que dar e será ao final, así que vaste ter que quedar. Pero, unha das cousas que sí que temos que comentar é que, efectivamente, hubo moitas teorías, moitas conspiracións que quedaron aí sobre a mesa no programa anterior e que non queríamos deixar de mencionar. Que quedaron sobre a mesa pola normalización lingüística, queres dicir? Sí. Non, sobre a mesa redonda. A mesa que dentro da plataforma Queremos Galego vai facer unha manifestación este sábado. Estás dicindo que hai un complot por parte de Marcos Maceira, presidente da mesa? Sí. Para impor o galego. Sí, claramente. En resposta á conspiración das gaivotas, claramente. Para desatar a guerra. Sí, parece... Sí, está perfecto. Bueno. Sí, porque o último programa incomodou a moita xente. Iso é verdade. A min chegaronme rumores, a min... Chegaronme ameazas por correo. Chegaronme anónimos, mensaxes anónimas, isto que se van con cortes de revistas. Sabes, que recortas así letras tal. Con letritas. Guau. Iso a mí chegoume. Que ahora estamos vigilados. Deberíamos ter máis cuidado. Sí, e non hai liberdade de expresión ninguna. Non. Xa non se pode dicir nada. Non, é que... Non, pero isto é moi serio, mira, xa o dixen nun artigo no Praza Pública, xa o dixen polo Twitch, díxeno nas redes sociais, díxeno polo Twitter, díxeno polo Blue Sky, díxeno polo Instagram, díxeno polo TikTok, díxeno por todos os sitios que non me deixan falar, que estou sendo silenciado. Pois como ves, clarísimamente. Obviamente, en Valuria vas ter o sitio para falar destas cousas tan serias. Mentre nos deixan, porque a mellor porque nos queren cancelar, porque hai intereses por detrás. Está na liga. Sabes cal é o primeiro sinal desa cancelación? Como? Sabes cal é o primeiro sinal desa cancelación? Cal é o primeiro? Non é baladí. O primeiro sinal é a elección do primeiro Papa galego. Sí. Más que galego, español. Porque vos diredes, Sergio, o novo Papa, un Papa estadounidense, vale? Non, perdón. Se vas dicir, tens que dicilo ben. É un Papa americano. Vale. Tamén coñecido como Daddy Yankee. Daddy Yankee, claro. Se un Papa americano é un Daddy Yankee. Sí. É o Daddy Yankee. Outro é un impostor tamén. Pero... Bueno, pues, efectivamente... O novo Papa, que colliu o nome de León XIV, é toda unha tapadera, porque en realidad, que xa o saberedes estas alturas,
o novo Papa non é o señor este Prevost, sino que é o archicoñecido Rouco Varela, vale? Teño que comunicar isto porque é moi importante para nós, porque é unha trama que nos están ocultando, que non ten ningún tipo de sentido, que non nos den información, e máis cando nos afecta tan directamente. Pois se non vos creedes que Rouco Varela é o novo Papa... No, evidentemente. Creémoslo. Bueno, claro, vos oídelo creer. Non o vai creer a mellor é quen está vendo isto. Bueno, pois Rouco Varela disfrazouse, leva anos sendo Papa, realmente, leva moito tempo no Vaticano e deixou un títere, un robot feito con inteligencia artificial en España, vale? Un dos síntomas claros é... Pero, en resposta que está dicindo Né que agora as bulas papais van ser as Chicago Bulas. Non vamos falar de bulas papais, vamos falar de bulos papais neste programa, por favor. Vale. Vamos manter a seriedade. Continúa a ser, perdón. E bullas papais tamén. Pois sí, efectivamente. Non pensedes que o primeiro discurso que dou no balcón non utilizara a súa lingua nai por algo e falara en español. Disculpa, é o idioma de Rouco Varela. Rouco Varela 1, el Papa León XIV 0. A ver, Primeira prova irrefutable. Obviamente, ten que falar en español para que lo entienda todo el mundo. Efectivamente. Non, é o que nos digan nos constantemente, que temos que falar en español para que nos entienda todo o mundo. Pois, Clarísimamente. Entón, que vai facer o Papa? Falar en español. claro, que vai facer Rouco Varela, coñecido apoiante de Hablamos Español. Ademais, isto é todo unha conspiración que o que fai é como invalidar todo o que dixemos antes, porque nos destapamos no anterior programa unha conspiración na cal comentábamos como o Estado español se estaba metendo a través do tema dos drons e das gaivotas Estado opresor español. Hai que dicir o nome completo. O das gaivotas ainda está en cuestión. Bueno, pues está en cuestión, pero ainda en cuestión, pues era unha forma de decir que efectivamente pues, o Estado español se estaba involucrando nos nosos asuntos internos. Claro, como isto era así, tiveron que tomar como medidas drásticas e a medida drástica pues, foi enviar a un emisario del Estado opresor español, a un gran emisario, de feito como o eixo do mal completo que é Rouco Varela, para convertirse en Papa, e así, pues, decir, bueno, temos un Papa que é, en teoría, de Galiza, o sea, é de aí, pero é máis español que el Capitán Alatriste. E desa forma, pues, desacreditar un pouco as nosas, digamos, as nosas teorías e as nosas verdades, por así decir. Así que nada, a próxima vez que vexades a este home falar na tele, aínda que vexades que a mellor fala inglés, que parece que sí, é todo inventado, vale? Realmente el solo fala español, a veces fala latín, si dá a misa, pero bueno, eso en teoría o fan todos os papas, pero o inglés que está falando é inventado. E o que non fala nunca é galego. Por algo será. Prueba irrefutable. Clarísimamente. Vale. Seguinte punto do día. Vale, todos de acordo, non? No? Pero eu teño unha pregunta. Sí. Por que se falaba tanto nos momentos antes do... Non é concilio, como se chama cando se reúnen os tipos de textos? Conclave. Conclave. En galego é conclave, é a palabra grave. Como se... Antes do conclave, por que... Esta da familia tamén. Por que se falaba tanto de que había persoas que eran papables? Quen quere papalos? Moi papables. É que alguén que quere papar con eles. Ou queren eles papar con alguén. O Papa escolleu como nome Leo, non, porque escolleu o nome latín, Leo. Leonardo DiCaprio, so Papa con persoas que teñen menos de 26 anos. Na igrexa, os menores de 26 anos tamén teñen bastante éxito. Tamén é unha tendencia, sí. E vichedes o que... Como era? Un que tiña
o que elexía o Papa que tiña nome de nota musical. O sea, dentro do cónclave hai un señor como que elixe, que o que di, ou non sei quién é, porque eu non sei destas cousas. Pero é o que di ou é o que pon o fume aí a facerse? O sea, é o señor que sae fora a dicir quen foi o Papa? Sí, creo que sí. E creo que se chama Re. Re. Non me parece sospechoso tamén? Home, tamén hai moita xente chamada Sol. Non pasa nada. O mellor sí que pasa algo con esas persoas que Non se sei. chaman Sol. Música... Estades mirando no lado que non é. Estades mirando no lado que non é. Eu o que quero é ver, porque cando son as eleccións aquí, non? Sempre como que despois hai... Bueno, nas eleccións non nas Eleccións no Vaticano, verdad? Refiriste. Sí, pero que cada eleccións noutros sitios, cando fan enquisas previas, sempre dividen por segmento de poboación, non? Pois as mulleres menores de 25 anos, tal... Claro, eu quero saber a intención de voto, porque a intención de voto dos homes maiores de 40 anos estaba clara. Era o papa americano, era do de Yankee. Pero os outros sectores de poboación, que? As mulleres, a quen votaron nese conclave? Claro, As persoas menores de 40 anos, a quen votaron? pero é que non hai mulleres que voten. No, eu quero saber os datos. Que nos están ocultando? Que nos queren ocultar? Perro, que esto, que nos queres ocultar? eu pensaba que o Papa se escollía, o sea, que toda a xente que estaba... No Vaticano. Non no Vaticano, senón a xente que Os era... cristianos. Sí, Católicos. o sea, non todos, en plan, por estar bautizado non podes votar, pero que sei, se chegas a certo nivel, sexa cura, que supoño que, a ver, igual os monaguillos tamén podían votar na miña cabeza, non sei. Eu pensaba que se chegabas a certo nivel, podías votar, e que había unha democracia. Pero A democracia católica. me enterei este ano de que non. No, porque realmente son 133, creo. De todas formas, o que inspira o voto non son 133 señores que cando salga o próximo Papa van a estar todos mortos. Estios. É o Espírito Santo que los inspira. Sí. O sea, por eso hubo un señor de entre todos esos 133 que se pasou 54 minutos pensando a súa papeleta no primeiro voto. Pero estaba esperando a inspiración do Espírito Santo. Claro. Vaya É que secta buena. nese momento estaba ocupado o Espírito Santo, digo. Entón, tivo aí un retraso. Pero non ten nada máis que facer que estar na reunión Claro. no baile de señores... Teño unha dúbida. Volvendo á conspiración que pode ter algo de razón. A conspiración musical do Vaticano. Dis que se chamaba Re, non? O tipo do Vaticano. Claro. Sí. Na música existen diferentes claves, non? Existe a clave de Sol, pero tamén existe a clave de Fa, a clave de Do, a clave de Re. Entón, neste caso estivemos falando de que foi o conclave de Re. Non? Escolleuse o Papa con clave de Re. Con clave de Re. Ves? Todo encaixa. E ti dicías que estábamos mirando para outro lado. Non, ten sentido. Retráctome das miñas palabras previas. Hai outra nota musical relacionada coa Iglesia, pero creo que non a vou dicir por respeto. Nos comentarios podense intuir que alguén faga cábalas, que busquen a escala musical e non a vou dicir. Lo juro que non lo voy a decir. Non podo facer. Todos sabemos que nota é, verdade? Vale. Eu non estou pillando nada. Laura, pues mellor vivir así. Vivir así es morir de amor. Sabedes? Eu teño unha cousa que non é conspiración, pero é divertida. Eu teño unha amiga que se chama Lau, que non é esta Lau, é a outra Lau, porque todo mundo se chama igual neste país, non sei por qué. Teño como... Coñezo como 20 Lauras, 40 Marías... Ponte vos nomes diferentes. Bueno, pois as escalas menores gustan moito, perdón, sí. Especialmente la. Sí. Sí. E creo que este Papa dai un pouco igual que suceda eso, pero bueno, sigamos con la teoría.
De John. Ben, pero eu estaba falando dun feito real verídico. Esta amiga miña Lau, a cual lle mando un bico desde aquí, ten un sobrinho que ten 7 anos, penso que son 7 anos, que estaba todo compunxido durante o conclave, estaba realmente pasando mal, porque chegou a casa e dixolle aos seus pais: e que pasa se me escollen a min de papa? Porque eu non sei o que hai que facer. Eu non quero ter que marchar da casa e ir vivir a Roma. E estaba realmente afectado ese neno. Meu pobre. A ver, isto é un pouco como o que pasa cos nenos que, en teoría, son reencarnacións de Buda. Que tamén Que o rouban. os van recoller por ali Como en Little Buda. e os levan. Que van ver ao neno, un neno dunha para que non viu a peli, como que van buscar a un neno nos Estados Unidos de fillo de nai soltera, con historia e tal, e que se lo quieren llevar. Que queren facer tal, pero sí, é un pouco secuestro de menores, o sea, tremendo. Pero iso, perdoa, é o episodio 1, a amenaza fantasma de Star Wars. Sí, sí. Sí, clarísimo. Que os cregos dunha religión raptan a un neno de nai solteira porque pensan que é o elegido. ¿Sabes? Spoiler sabe mal. Ves que... Sí, tremendo. Non pode ser isto. Que iba a decir? Es que había outra cousa que se me ocurriu relacionado con isto. Xa non me acordo. Esta pregunta, importante. Cantos papas van desde que nacestes? Vale. Empezo eu porque necesito axuda. Vale. Porque esta foi unha conversación que xa tivemos. Eu non fun consciente de que o Papa existía ata, o sea, sabía que había un señor que era un Papa, pero non era consciente de que existía no mundo a vez que eu ata que se escolleu a este Papa que morreu, que foi 2011-2013. Así que é o único Papa do que son consciente que existe. Como? Cal? Francisco. Así que, conto 2 e máis para atrás necesito eso. E claro, porque de Ratzinger non te acordabas, non? Non sei quen é esa persoa. Ratzinger era o Papa Benedicto XV Palito, que o que lle pasaba é que non lle gustaban moito os preservativos, pero, plot twist, resulta que tiña accións nunha das empresas de distribución de profilaxis máis grandes do planeta, por lo que sei. Pois esta historia non a coñecí. Pois sí. Anotado. Sí. Foi dos poucos papas que dimitiu. Sí. Que dixo, mira, a mí borrade disto que xa non me interesa. Que non tivo que... Sí, despois xa veo Juan Carlos e dixo, venga, por que non? Porque non sei cal foi primeiro, pero bueno, por aí andaría. Sí, pero... Estarán xuntos non que morriu o outro. Ratzinger morriu no 22, creo. Vale. Antes de Vieito, non Benedicto, Vieito, Cuna. Por que queres galeguizar ao Papa? O sea, deixa os que sean do outro idioma. Non queremos papas. Porque os nomes dos papas e dos reis tradúcense. Porque non se chama Benedictus, XV Palito. Palitus. Claro, pues, eu nómbrome de Xoan Paulo II, máis coñecido como Juan Pablo II, te quiere todo el mundo. Non sei de que estás falando. É o Papa Wojtyla, polaco. Estiven al lado da súa. Papa Wojtyla. Creo que tampouco lle gustaba moito. Benedicto XVI, quería todos menos os gays. Creo que Wojtyla tampouco lle gustaba moito os gays. No. Johannes Paulus II. Eso. Quérete todo mundus. E máis para atrás, nada, porque antes dese foi Juan Pablo I, pero nós creo que ainda non éramos un proxecto. Non houve. Naceu aí. Claro. O sea, o mundo empezou aí, non cando Jesucristo. Claro.
Xoan Paulo II foi o primeiro papa, como o propio nome indica. Pasa que escolleu. É como sabedes o episodio dos Simpson en que Homer crea unha empresa e di, e se nomea a si mesmo vicepresidente. E despois di, no, vicepresidente executivo. Pois Xoan Paulo II dixo, vou ser papa Xoan Paulo. No. Xoan Paulo II. E xa está, quedoulle. Pero non hai outro, non hai un primeiro, iso é mentira. Non houbo porque... Ou non foi ese. Algúns se cascaron porque non lle gustaba. Ese debiu ser Juan 23. Non, pero a Xoan Paulo II, que o quería todo o mundo menos unha persoa que lle meteu un tiro, foi vítima dun atentado, e despois perdoou o seu asaltante, o agresor. E perdoou uno. Porque... Pensei que morrera e estaba pensando, pero como perdoo a través da Sabes pensando, guau, sí, a ver, de papa, sabes, é o mínimo. Dadesvos conta que isto se está convertindo nunha stream de Iglesia Católica, verdad? Es verdad, pero a ver, que maior conspiración hai que a Iglesia Católica? Guau, a Iglesia dos últimos días. Es verdad. Ou algo de eso. Que unha cousa, eu vou dicir que... E isto cero bíblico, xa non sei que cada cousa. Que sabemos? Non sei. Que houve un día que eu saí da casa e no meu buzón tiña un papeliño así, super indignado, aparte tiña subliñado en vermello, letras mayúsculas, era como super agresivo. Explicando que se descansaron os domingos era unha conspiración dos gobernos mundiais, porque realmente a Biblia non dicía que había que descansar os domingos, e que os gobernos mundiais estaban conspirando para que a xente descansara os domingos. Es que se descansa o sábado. Cona, claro, eu quero dicir, o sétimo día é o sábado. O domingo é o primeiro. Domingo, segunda-feira, terza-feira, cuarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Deus descansou na Biblia o sábado. A lusofonía. Perdón, pero eu estou super en contra de que a semana empece un domingo. Xa, pero é así. Podía empezar en domingo e acabar en domingo. No mismo domingo. No. Todo domingo. O domingo, Dominicus Dies, era o primeiro día da semana. E o sábado, Sabbat, o día de descanso. Quen te dixo eso? Deus, cando descansou o sábado. E quen te dixo eso? Hombre, con todas é mentira. O domingo foi o día que dixo, fágase a luz. Dixo, fágase a luz, e a luz fíxose. Foi o domingo. Mentira. Eu, sinceramente, aí penso que é certo que igual a domingo non chegaba. Porque fixo moito Cristo. Eu estou do lado... Fixo moito Cristo, Deus, efectivamente. Eu estou do lado dos gobernos que din que hai que descansar os domingos. Sábado e Saturno... Non. A ver, que nos robamos casi todas as culturas greco-latinas, pues sí, bastante. A ver, as iglesias es que en realidad son todos os mismos, lo siento. Me refiero, non por ser hipercuñado, pero é como os mitos... Podemos ofender, que ainda non ofendimos. Pero os mitos, está todo inventado, mi gente. Todo inventado. O sea, cando pensades que Jesucristo, fillo e o pan e non sei que, xa os egipcios pues dixeran cousiñas parecidas, e despois os griegos, o sea, non inventamos a polpa. Europa non é o vello continente, máis novo de feito. Agora mesmo non sei desenvolver isto que vou dicir porque estou moi cansada e a memoria me baila un pouco, pero hai moitísimas evidencias de que Jesucristo está inspirado en Hércules. Buah, quen lle dera a Hércules. Quen lle dera a Hércules. Jesucristo creo que é o meu personaje histórico favorito. A verdade. O meu superherói de ficción favorito. Que sabedes que Jesucristo... Eu tiña a teoría que non me deixastes falar outro día de que Xesús Cristo era realmente un home trans. É verdade. E que a Igrexa silenciou iso. E todo encaixa. Xusto estou lendo un libro... Que mensaje oculto hai detrás desa porta? Non sei. Xusto estou lendo un libro no que unhas adolescentes veneran a Xesucristo versión drag queen.
E me parece fascinante. Pero, claro, pero vos pensade, Jesucristo un dos milagres que fixo foi converter a auga en viño, non? E dicíalle, Jesucristo dicíalle a xente, bebede este viño que é sangue do meu sangue. Sangue do meu sangue. Que sangue era? Sangue menstrual. Sí. Esa teoría gustoume. Sí, Gustoume moito. a min tamén. Era Era sangue como- menstrual, porque era un home trans, e claro, naquel momento pues, menstruaba, como un home trans que menstruaba. E ese é o sangue do seu sangue, que será derramado por vos, porque o sangue da menstruación derrámase. Todo encaixa. Entón, podemos dicir que Hércules era un home trans. Podemos dicir o que queiramos. Non era un Super nome, libre. era un semideus. Entonces, como que podía fluir co xénero, sabes? Supoño. ¿No? Es verdad. E adoptar diferentes como aspectos, apariencias. A mellor é primeiro icono queer. Hércules. Me parece fascinante. Pero eu sí que teño a teoría de que realmente, o sea, Jesucristo era un home trans e os apóstolos eran todo xente queer, claramente. E por iso se ia collendo, porque era xente que vivía nas marxes da sociedade porque eran xente queer. Clarísimamente. Ui, un momento, teño anuncio das altas esferas que queren silenciar a John outra vez. Non son as altas esferas. Bueno, si son as altas esferas, pero non é por silenciarnos. Pero, ainda que pareza que este stream non o podería hostear ninguén porque é un auténtico espectáculo e estamos aquí desbardallando demasiado probablemente porque, bueno, como non fomos canceladas suficientemente hasta ahora, pues bueno, estamos intentando darlle un empurrón final. Pero efectivamente este é un podcast que xa sabedes, bueno, un podcast, un directo, que é posible grazas ao espazo que nos deixa Twitch en galego e a Asociación Obradoiro Digital Galego, recordámoslo sempre, que é unha asociación magnífica que traballa por cohesionar toda a creación de contido en galego na rede, conectarnos e demais. Así que, mirade a súa web, asociádevos, coñecede un pouco máis, se non o facedes, pois deixámosvos o vídeo promocional fantástico que teñen para que o vexades unha vez máis. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Bueno, e agora, E de paso tamén facedevos da Agal. Asociadevos a Agal tamén, pagades uns euriños, que a Agal está mal de diñeiro e necesitamos diñeiro para impor o galego. di a verdade, a Gal financiou o ascenso de Rouco Varela a PAP? Pregunta seria. Hai cousas que non se poden dicir, e como presidente da Agal teño... Dereito a silencio, a guardar silencio. Vale. Claro. Respetamos. Vale. Pero, Podemos... en realidade, Sí. o que vos non sabedes, non sei se o dixen na última vez, é que A ver. Portugal non existe. É un mito inventado polos galegos reintegracionistas. Guau, desenvolve, por favor. Portugal non existe. A xente non fala portugués. É xente galega que está forzando un falar extraño Claro. para xustificar o Que reintegracionismo. dos estados diferentes. Vale. Claro, pero realmente ninguén escribe en galego reintegrado. O portugués non existe. Hai xente galega que escribe en galego reintegrado para xustificar a súa norma, pero realmente non... Iso é mentira todo. Claro, que frango, o sea, quen se lle ocurriu esa palabra? Me refiero. Claro, Frango, Francisco Frango. Francisco Frango. Sabíades que esta semana pasada Francisco Frango deixou de ser alcalde honorífico de Santander? E non é unha conspiración. O
sea, cando queráis, Santander, Eu- Cantabria, cando que irades. Non hai problema, Eu A vosso estive de ritmo. Eu estive de Santander e dicir que non me extraña. Bueno, se me dis Valladolid, Este Zaragoza. é un momento magnífico para dicir que miña nai é de Santander. e Miguel Ángel Revilla. No, Miguel Ángel Revilla non sei onde é. Pero, perdón, a tonei de Santander cidade ou Santander banco? Santander cidade. Ah, vale. O banco non o digo. Pregunta. E logo hai hackers de Telefónica. Pero quería dicir, o de chamarlle frango o polo realmente ven polo ditador, De franguismo. polo xenocida, porque como se chamaba a muller de Francisco Franco? Carmen Franco. Carmen Polo. Porque, sabes, porque aquilo de que a muller colla o apelido do home e tal. Entón, Frango, Polo, e ven dai. Todo encaixa. Todo encaixa. Ten sentido. Francisco Franco e Carmen Franco. Ah, vale. É que igual eran primos, ¿no? Ou algo. Ou irmáns. Non, eu penso que irmáns eran os pais de Franco. Tería máis sentido. Por lo que sea. Bueno, a ver, os fillos, a Pero filla primos- de Franco e de primos seguro que Polo. Como? Que Primos? primos seguro que eran. Sí. A ver, os seus fillos non sei si lles quedan moitos caramelos na bolsa, Bolsa tiña só unha, o Francisco Franco. Tiña só unha bolsa escrotal. A outra, polo que sexa, desapareceulle. Igual que Napoleón. Iso explica moito. Serán a mesma, igual son a mesma persoa. Os dous eran moi beixiños. Sí. E ya está. Claro, pero ollo aí. Napo León. León 14. é o novo papa. No, o novo papa é Rouco Varela. Pero non é Claro. novo, porque leva moitos Pero anos aí e escolleu- ten 200 anos. Pero escolleu como nome León. Boa, ahora en serio, cantos anos ten Rouco Varela? Tenos todos. Non vampiro. Porque claro, como leva tantos anos aí, é como que nos dá igual. Pero leva demasiados anos sendo un ancián. É que Rouco Varela xa naceu sendo ancián. Non... Pois o que digo eu, que en realidad debe ser o anticristo, feito carne, e é inmortal. E agora é a cabeza da iglesia. Me parece el plot twist perfecto e definitivo. Para destruir desde dentro. Todo encaixa. A ver, temos dúas opcións. Ou seguimos desarrollando conspiración sobre a iglesia católica. Non, vamos a Pues, outra conspiración guai que tiñas. Sí. Tiño dúas. Unha é unha que sí que é certo que deixei colgando no programa anterior. que Colgando como o testículo único de Franco. Estaba pensando eso. Pero non quería decir. Pero non sabedes si era colgandero o que lle quedaba. A mellor non era colgandeiro. Logo dixen, o sea, a miña cabeza foi colgando como a bolsa escrotal de Franco. Claro. E como o pene de Rasputín era xigante, seguro que imos pillar así. Claro. E así como por ese ovo teríamos que ter colgado a Franco, tamén o pene de Rasputín colga un montón. E colga, Dios mío. Nada, deixamos colgando como a bolsa escrotal de Franco. Non volvas a dicir esa palabra. Censura. A teoría de que en realidad eu son a reencarnación de Rasputín. Espera, Sí. os nenos estos que se reencarnan en Buda teñen que como... Moito cuidado. Estamos... No me digas, vale. Todo lo que vaya despois do que digas ahora ten que ir un No. pé diante do outro, vale, pouco a pouco. No, esta vez o que vou dicir. Bien. Os nenos que se reencarnan en Buda van a centros para formarse demais. Rasputín era médico en Rusia. A miña pregunta era se ti tamén estiveches formándote en Rusia. Claro, es que, a ver,
Rasputín é médico. Claro, eu creo que hai médicos e médicos, vale? Vale. Está médicos John, está médico, eu que sei, o cardiólogo de tal, e está Rasputín. Eu, Rasputín, creo que tiña moitos coñecementos, pero sí que me gustaría como clasificalo máis na categoría de chamán. Vale. Por eso está máis relacionado comigo, porque eu son medio chamán. Vale. Non estudei en Rusia, porque... Chamán. Sí. Sí. Non sei nin por onde iba. Igualmente, adiviño absolutamente as cidades, os lugares, as medidas, todo relacionado con Os embarazos da xente. os embarazos da xente, todos os cuantificables, adiviños, exactamente igual que Rasputín. Es verdad. Efectivamente. Rasputín, como saberedes, gañouse, ou se non o sabedes, bueno, pois gañouse a confianza do núcleo do zarismo na Rusia zarista e conseguiu ser un dos máximos asesores da zarina e influir en moitas decisións de Estado. Eu Tamén tes asesores. non teño asesores, pero tive unha revelación, ao mellor, dese espírito de Rasputín en algún momento que me dixo, chico, estudia comunicación política para acabar asesorando a alguén. Ao final non son capaz nin de facer unha escaleta con xeito. Entonces aí patinamos un pouco. Por se estas coincidencias non vos parecen suficientes, fuñe preguntar a ChatGPT, porque ChatGPT sabe perfectamente quen son eu e quen é Rasputín. Entonces, estas son algunhas das conclusións ás que chegou, vale? Rasputín, di ChatGPT, naciu nunha aldea remota de Siberia. Non está contrastado por min, vale? Me dá igual. Nos parece estupendo. Non, pero escoita. É que, claro, non estás entendendo ben. Non é Siberia, é S.Iberia. Secret Iberia. A Iberia Secret Iberia. Que hai máis Secret Iberia que o noroeste da península e que a Costa da Morte. Na aldea remota da Costa da Morte na que eu vivo. Vale. Más probas. Queredes máis probas? Queremos máis probas. Vale. Se está buscando. Sí, está buscando. Rasputín sobreviviu a envelenamentos, esta é a definitiva, vale? Sobreviviu a envelenamentos, tiros e afogamentos, entre outras cousas. Valuria estás emitindo porque sobreviviu a cancelacións de todo tipo. Non hai que nos cancele, Sergio, porque temos 8 persoas en directo. Bueno, pero estamos mandando mensaxes moi importantes e moi peligrosas. Entonces, a mí me parece bastante irrefutable todo o que estou dicindo. Se queredes máis probas de que eu son a reencarnación de Rasputín, non así de ter, vale? Pero, non sei. Eu teño unha pregunta que, se cadra tú como reencarnación de Rasputín, podes responder. Existe relación de parentesco entre Rasputín e Vladimir Putin? Que temazo. Xa lle gustaría a Vladimir. Xa lle gustaría. Igual, ese non é o seu verdadeiro apelido e decidiu escollelo para que a xente pensara que sí que tiñan relación. Como no imaginario colectivo, non? Subconsciente colectivo de Rusia. Pode ser. De Bonnie M si me gustaría ser a reencarnación, por exemplo. Pero... Dalle, Rasputín. No, pero bastante. Bonnie M non me dedicou unha canción, pero, bueno, podeme apropiar esta xa directamente. Pero, claro, ollo, Bonnie M estivo no lugar moitas veces. Oh!
Pero Eu non digo nada. Claro, Pero Pero Pero- o lugar onde se vai. claro, en Siberia. O sea, ese punto Iberia. En Secret Iberia. En Secret Iberia. E que é máis probable? Que Boniem coñecese a Sergio ou que coñecese o Rasputín de verdade? De verdade. Sacación Ben. de cada tío. Clarísimamente. Sí, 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 sí. Xa está. Bueno, pues genial. Espera que a Marco. Vale, perfecto. Unha teoría máis confirmada por la ciencia. Onde me perdo é en Putin, volvendo a Putin. Entendo que puxese o apelido como de Rasputin, para crear esa conexión. Mas claro, o nome de onde o sacou? Porque Rasputin era moi coñecido polo seu pene, non? Sí, no. Claro. Sí. Sí. Entre outras cousas, polo seu enorme pene. Claro. A técnica Vladimir, vos sabedes o que é? Non estou seguro de querer coñecer. Eu sí. A técnica Vladimir é unha pera e a dormir. Cura super recoñecida por insomnio. E un médico te está dicindo. Sí, sí. Eu vexo aquí que todo está interconectado. E ainda diría máis, como se lle chama de maneira vulgar tamén o pene? Chámaselle nabo. Naboleón. Napoleón. Porque nap en catalán. Napoleón. Nap, como dormir unha siesta. Napo, que é o pene de Rasputín, e León, que é o nome do novo papa. Que é Rouco Varela. O sea, es que está todo hiladísimo. Sí. Que Rouco Varela, que é galego, como Boniem cando ia ao luar cantar a canción de Rasputín. Wow. Todo probas irrefutables. É que a xente non está desperta, pero os sinais están aí. Pues a ver si sodes capaces de fiarme coa última teoría que vos traigo. Vale. O vídeo vertical. Todas estamos acostumbradas a ver películas, series, durante toda a nosa vida, en formato horizontal. Por qué? Porque o formato horizontal, digamos que facilita e fai máis amable unha vista panorámica que permite a inclusión de comunidade, é dicir, de máis de unha persoa, de grupos, de esa idea de amplitude. Que pasa co vídeo vertical? O vídeo vertical é un formato que xurdiu e se fixo como máis... Bueno, leva moito tempo, desde que os boomers adquiriron teléfonos móviles e empezaron a gravar vídeos, moito antes que TikTok, pero tamén, precisamente a raíz de TikTok e dos novos formatos de vídeo corto, como que se adaptou á pantalla do móvil, vale? Por qué? E por que nesas plataformas? Porque hai unha política, vale? Isto comprobadísimo, que está sendo levada adiante polos think tanks neoliberais para promocionar ese tipo de vídeos porque destacan ao individuo sobre a comunidade. É dicir, que todo, nun vídeo vertical, o que cabe é o individuo, o rostro dunha persoa. Pode haber máis, pero como que promociona esa imaxe. Entonces, esa é a miña teoría. Que nos están intentando meter ideas neoliberais a través dos Reels, dos TikToks, todo eso, no con el mensaje, ni con mensajes políticos, ni con arengas, ni con algoritmos trucados. Solo con vídeo vertical. Eu creo que isto tamén ten que ver co de descansar os domingos. Porque... Eu creo que sí, porque claro, se a Biblia di que hai que descansar o sábado é o día que aproveita toda a xente de ben para reunirse, estar en comunidade e demais. Pero se os gobernos mundiais fan que a xente descanse os domingos, se están separando desta comunidade e se volven máis individualistas. Wow. Son pequenas cousas. Todo suma, Sí. Quero continuar ese pensamento e vamos ligar todo moi ben ligadiño. Porque, por que a xente descansa os sábados? Porque se deita tarde, porque o venres se está vendo o luar. E quen estivo de copresentadora, non sei se está agora, de copresentadora do luar durante moito tempo?
Esther Estévez. Esther Estévez ao Digo Chueu. O Digo Chueu fíxose famoso por facer vídeos en vertical nas redes sociais. Por qué? Porque é todo unha estrategia da RAC para acabar co reintegracionismo. O vídeo vertical é unha estrategia da RAC para acabar co reintegracionismo. Entonces, Afirmo. confirmamos que a RAG está subvencionada pola Fundación Rockefeller. E Rockefeller? polos grupos de presión, polos lobbies estadounidenses, financiadores das campañas republicanas. Sí, mas na súa orixe non son americanos, son galegos. Rockefeller realmente é Rouco. Rock FM. Non. Tamén. Rock FM é a empresa pantalla que usa, pero é Rouco. En España, para defraudar. Rouco FM. Que realmente pertence a unha emisora que pertence a Rouco Varela para transmitir as súas mensaxes. Todo... Claro, Desde o Vaticano. Entonces confirmamos que a RAG está financiada por Rock FM. Correcto. Sí. Es que eu de verdade que non estou vendo fallas por ningún sitio. Todo é parte da mesma conspiración. Sí, sí. A pregunta clave é: que gañan con todo isto? Todo. Gañan todo. Nos gañan a nós. Gañannos. Téñennos xa comendo da súa mão. Quenes? Todos. Rockefeller e a súa curia papal, que son os Illuminati. E só eu, que son o descendiente de Rasputín, indo ao lugar a cantar en paños menores sin ensinar a bolsa escrotal, podo detelos. Esa é a conclusión, unha das conclusións ás que eu chego. En panos menores. Menores como os que lle gustan á Igrexa Católica. Por exemplo. Por exemplo. Claro, pero tens que ter cuidado porque se vas en panos menores, se cadra, hai algo aí colgando que sobresai. Sabes? Unha bolsa escrotal colgandeira, como a de Franco. Wow, impresionante, impresionante. Non sei. Pois mira, que as traía todas desconectadas, O sea, eu eran teorías que digo... Porque, claro, cando falas así con xente como a nós que está desperta e que sabe, é cando empezas a ver a luz. Pois esperemos que a xente de Valuria desperte tamén. As Valuras estarán despertas. Non sei eu, Bueno, Eu confío. confías. Teño unha moi mala noticia. Vale? Vale. Estades preparadas? Bueno, temos unha mala noticia. Eu estou preparada Tengo porque unha sei. mala noticia. As élites... Casualidade. As élites, vale, sí que son poderosas, sí que saben a repercusión deste podcast e sí que queren silenciarnos. Entón, non me complace anunciarvos que este é o último capítulo de Valuria. Pois sí. E non foron as élites, vale. Pechamos este ciclo, foron uns cuantos capítulos, falamos de un montón de cousas. O sea, eu creo que a maior conspiración xa foi o primeiro capítulo. Falamos de como era de como é a galeguidade desde un punto de vista crítico, ¿no? Como detrás de cada Bernardino Garrido, detrás de cada marco pechado cun somier ou de cada espantallo feito con botellas de Coca-Cola, hai identidade e hai moito máis do que nos queren facer cos presuizos. Falamos de veganismo tamén, por certo. Un saúdo para o Papa que está aí comentando. Buenos días, don León Rockefeller. Unha pregunta que teño para vos. Onte corteime un dedo. Moito. Cortando puer. Vale. Seguín cortando ese puerro que despois volveu formar parte da miña comida. Entonces, o meu contador de vegano, teño que poñelo a cero outra vez? No.
o veganismo é para os animais, as persoas nos dan igual. Pero as persoas son animais, perdoa. Que estás sendo especialista agora. Por supuesto. Sí, creo que as persoas deberían estar por debaixo. Bueno, depende. En realidad deberíamos extinguirnos xa, o sea, non sei. Pero a cousa é, se con o que diferencia os seres humanos do resto de animais, por lo menos a nivel legal, é que podemos dar consentimento. Se damos algo noso con consentimento, iso é vegano. Un vegano pode comelo. Pero que se cortou. Ademais, Que non... unha, sin o meu consentimento, e dous, a ver, que os animais non dan consentimento, eu teño as miñas dúbidas, porque eu creo que se llevas cunha vara a un can, non sei se che vai consentir moito. Creo que che pode quitar o consentimento de variar. Pero, o sea, unha das razóns, unha das moitas razóns polas que a zoofilia está mal, das moitas, a zoofilia está mal, que quede claro, é porque os animais non poden dar o seu consentimento. Pero os seres humanos sí. Entón, se o ser humano dá o seu consentimento para comer un fluido que saia del, por exemplo. Non sei. Que fluidos pode haber no corpo humano que unha persoa poda inxerir? Pensade, non sei, o que se vos veña a cabeza. Iso non corta o veganismo, non conta. Esa é a tua opinión. Que che parece como zanjo o debate? Quero dicir, un bebé que tome teta non deixa de ser vegano por iso. Porque a nai está nutrindo o seu propio bebé. Pero Sergio se cortou e non deu o seu consentimento para cortarse. Pero cando está comendo o seu propio sangue, ele é consciente de que está comendo o seu propio sangue e está se dando permiso a sí mesmo para comelo. Pero se vives Pero eso porque o fago. Pero se vives na precariedade... Podes permitirte tirar o puerro. Eu creo que non hai consentimento libre. Claro, pero en todo caso, isto sería autofaxia. Porque está comendo a sí mesmo. Non é exactamente o mesmo que... A ver, vou facer unha Tengo apunte. que dicir que Sergio tamén comeu hamburguesas feitas por min, que tamén tiñan restos do meu sangue, porque tamén me cortei. E sin su consentimento. Teño que decir, ao meu favor, é que o dedo non perdín o cachiño, porque o peguei e fixenlle unha tirita e entonces como que sigue en min. O sea que técnicamente, sigo co meu contador de vegano intacto, menos cando me colaron mantequilla en non sei onde, mel en non sei que outro sitio e tal en non sei que outro. Pero conscientemente, porque non foi como consentimento. Igualmente, isto viña... Pero autofaxia é o canibalismo ou que a masturbación o sexo. Eu perdínme moitísimo, sabe? Porque claro, aquí o consentimento non... O sea, o canibalismo poder estar ben ou mal se houvese consentimento de outra persoa que se deixe comer. Podemos debatelo. Pero a autofaxia é o canibalismo o que a masturbación é o sexo. Podes ter sexo con unha persoa que non está consentindo, pero tú, cando te masturbas, podes masturbarte sen o teu propio consentimento. Non. Pois comerte a ti mesmo é o mesmo que masturbar. Non vos imaginades a de monos con platillos que agora mismo están bailando na miña cabeza. Eu non Teño mensajes moi contradictorios por todos lados. Non os imagino porque teño os meus propios na miña cabeza. Igualmente. Monos como os da Madroa que se masturbaban. Pensade. Non o vou pensar. Vou intentar... Lembrades vos do público da Madroa? O tropo de frango, como o do gran pene de Rostal, vou intentar obvialos da miña mente. Pero do pene de Rasputín, o sea, non te imaginarlo porque hai fotos en Google, podes buscar. Non o vou fazer. Realmente non o vou fazer. Pensei que ibas dicir que o pene de Rasputín non ten que imaginarlo porque pode mirarlo en calquera momento. Porque lo tiene aí, no. Vai así, digo, Rasputín. Espero que no, o sea, realmente si é tan sumamente inconmensurablemente humano, realmente inhumano ou sobrehumano, non me gustaría poseelo, a verdade. Me parecería como unha traba moi grande na miña vida e existencia, entre outras moitas cousas. Dito isto, que me está desliando cos vosos argumentos falantes. Nunca mellor dito.
Pero se é moi grande, o porse erecto acumula moito sangue e pode causar unha lipotimia. Sí. A persoa pode desmaiarse. Sí. Tú desmaiaste cando tes erección, Sergio? Eu desmaio-me moitísimas veces na miña vida. E que teño un gusto especial polas lipotimias. A verdade, ao ser moi alto, pois non me funciona ben. O sangue, na vida. Ni el pene de Rasputin tampouco. Vale, xa temos clip. O sangue que tú mesmo comes de ti mesmo. O teu propio sangue. Clip, efectivamente. Ahora, Asunto serio. asunto serio. Íbamos por veganismo. Bueno, hubo moitos programas de Valuria e isto non é coña, o sea, así que nos despedimos. Demostrando que as rochas non son aburridos. Demostrando que as rochas son super divertidas, traendo a xente moi guai a falar con nós, facendo estas locuras que estivemos facendo ahora estes últimos 2 programas e, en xeral, pois, pasando ben, que era do que se trataba. Non sabemos cando ou si efectivamente haberá máis programas, así que queremos aproveitar para, bueno, en primeiro lugar, John, porque isto foi un atraco impresionante, o sea, deste programa, supoño que non se notaría o tema da escaleta, do ben organizado que estaba, pero bueno, pasamos un rato chulo, un rato gracioso, que é do que se trata, e moitas gracias a todas as persoas que pasastes por aquí en todos estes programas. Van quedar todos os programas subidos a YouTube, poderedelos ver, e moitas grazas a Fran por estar aí atrás, por axudarnos tanto en todos estes días. Moitas grazas, Laura. Moitas grazas. Que eso, pasen moi ben todos estes días. E moitas grazas tamén a todas as persoas que pasaxedes por todos os programas, que ao final tamén é o que fai que sexa máis divertido estar en directo. E con isto, despedímonos. Hasta máis ver, mis queridos hobbits, mis queridos Rasputins. Tede cuidado coas lipotimias, consumide ben de alimentos para non sufrir desmayos. Alimentos veganos. Go vegan. Non vos comades ambos besos. Valuria, o fogar das renegadas.